Segundo Boiro Novo, non é a única moción aprobada pola Corporación Municipal que non chega a aplicarse. E máis, dende a formación apuntan a que é unha práctica bastante habitual do equipo de goberno. Agora, a piques de rematar a actual legislatura, pídenlle novamente ao Concello a aplicación dunha taxa ás entidades bancarias que operan no municipio, para que paguen polos caixeiros automáticos que ocupan parte da vía pública. Que non é outra cousa que poñer en igualdade de condicións, pois a un pequeno autónomo que ten unha terraza no noso concello ou un pequeno comercio que poda ter un expositor na rúa e que o poña en pé de igualdade con respecto ás entidades financeiras. Non pode ser que non se este cobrando aos bancos, as entidades financeiras por usar un patrimonio que é de todos, que é as beirarrúas do noso concello. Segundo Boiro Novo, son moitos concellos os que xa aplican esta taxa aos bancos. En esta legislatura o Partido Popular só tiña que coller ordenanzas de outros concellos, como pode ser no Concello da Pobra, e que eso supuxo que en aqueles entidades que sí que lle cobraron as entidades financieras durante esta legislatura puderon recaudar ata 30.000 euros de tasas aos bancos que durante tanto tempo, como sabedes, cando foi o momento da crise económica, os recursos municipais, os recursos de todos e de todas foron utilizados para rescatar aos bancos, para rescatar a entidades financieras e, sin embargo, que menos que exixirlle que paguen como pagaría calquera autónomo do noso concello que utilizaran as beirarrúas da nosa vila.